Então vamos fazer chocolate quente. Temos os ingredientes: nata, leite, maisena, leite para juntar maisena, açúcar, chocolate em barra e cacau. Tudo isto para um chocolate quente. Colocamos a nata na panela. Como vedes, Estefania é unha rapaza que non precisa de preguntas, ela vai directa. O chocolate, o cacau e o açúcar. Todo isto ponse na pota a lume baixo e, como ben di ela... Méxese. A pregunta é, por que estes ingredientes? Pois cada un vai adicionando, há quen adicione só cacao, há quen poña só chocolate de barra, vai ao gosto da pessoa, há quen poña açúcar, há quen non poña. Cada un ten o seu gosto. Há quen non poña maisena, o que vai deixar o chocolate máis líquido. Pondo só leite e chocolate vai ficar líquido. Se pusermos maisena vai ficar um bocadinho mais espesso, o que torna mais chocolate quente. Senão fica um cacau. E ti prefírelo espeso? Non espeso espeso, mas tamén non líquido. Meio termo. E a maicena? Quando está derretido o chocolate, adicionamos a maisena, mas dissolvida em leite. Nunca se adiciona maisena simples no quente, senão não vai funcionar. É bo sabelo. Coloca-se na panela até engrossar. Está feito. Como vedes, é unha receita sinxela para facer este chocolate quente. No paladar lévano facendo dende que empezou esta temporada fría e seguirano facendo mentres faga falla. Sírvese cun par de churros e a degustar. Veña, a cociñeira primeiro, vamos. A ver, o veredicto, como está? Riquísimo. Ah, carai. Pois xa sabedes, no paladar tedes este delicioso chocolate e moito máis.